Coa chegada de 2026 continúa o escándalo das peaxes da AP9. A autoestrada do Atlántico volve encarecerse cunha suba nas súas tarifas de máis do 4,5%. Un dos treitos que sufriu un encarecemento maior é o que conecta o Salnés e Caldas con Pontevedra. Neste caso, entre a peaxe de Curro en Barro e a capital da provincia, aplicouse un aumento do 6,45%, 10 céntimos máis, quedando nos 1,8 euros. Ademais, viaxar entre Pontevedra e Vigo pasa de 4,85 a 5,10 euros, 20 céntimos máis. O traxecto entre Pontevedra e Santiago increméntase 35 céntimos, acadando os 7,55 euros. Outros datos, viaxar entre a Coruña e Vigo custará 21,40 euros, 95 céntimos máis. Cruzar toda a AP9 dende Ferrol ata Tui vale agora 28,10 euros, fronte aos 26,85 que custaba no 2025. A autoestrada máis importante de Galicia que cruza o país mantense como unha das máis caras do Estado. Polo de agora, o Goberno central segue apostando polas bonificacións para os usuarios pactadas co BNG mentres agarda que a xustiza europea se pronuncie sobre a posible legalidade da prórroga concedida por Aznar á empresa Audasa. Lembramos que entre esas bonificacións do Ministerio de Transportes figura a gratuidade das viaxes de volta nun prazo de 24 horas ou descontos adicionais para aqueles conductores que fagan máis de 10 viaxes mensuais polo mesmo treito. Sobre a suba das peaxes, a Xunta insiste ao Goberno central en que conxelen as tarifas da AP9. Dende Caldas, o conselleiro de Educación lamentou este novo incremento das peaxes da autoestrada. Román Rodríguez contrapón o modelo coas peaxes das autoestradas de titularidade autonómica que non experimentaron incremento este ano. Mentras o Estado sube os peaxes dun xeito altísimo, altísimo, xa digo, as convirte nas máis caras de España, cun incremento do 5 e do 3,6, outro goberno, neste caso a Xunta de Galicia, pois decide pois que non se suba e decide conxeladas para que se vexa claramente como hai dúas formas, creo que é palpable, pois de facer política en algo tan importante para as familias, para as empresas, como é o coste das nosas autoestradas.